Demetrio Gómez visitou esta mañá as oficinas de Radiotaxi para coñecer o programa que xestiona as viaxes e as reservas dos vehículos e saber a información necesaria para formular o transporte a demanda na cidade. Precisamos un transporte diferente, adaptado ás necesidades das veciñas e dos veciños deste século, e aí, na época en que está de moda Cabify, BlaBlaCar, etc., non sirve poñer un autobús que faga sempre os mesmos percorridos e que vaya, como decimos moitas veces, pois prácticamente baleiro. Hai que adaptarse ás necesidades e á demanda deses veciños e veciñas. Como sexa, pois teremos que estudar cos técnicos e coas técnicas e coas persoas que están dando algún servizo que pode ser dese tipo, que teñen información e que seguro que nos poden botar unha man para que isto pois vaya o mellor posible. O presidente da Asociación Provincial do Taxi mostrouse satisfeito con que o transporte á demanda se implante en Pontevedra e asegurou que das 89 licencias cos que contan na cidade, para dar este servizo requeriránse un ou dos vehículos. Os autobuses andan baleiros por aí, andan vacíos, entonces nada fai un autobús vacío por aí, podendo utilizar un taxi ou dous, dependendo das necesidades, centralizar eso e facelo o mellor posible, claro. O edil de Mobilidade respondeu tamén ás declaracións da conselleira de Infraestructuras, nas que afirmaba que o goberno local deberá facerse cargo dunha parte dos gastos derivados da implantación do transporte público na cidade, como xa pasa noutros concellos. Que hai concellos que despilfarran diñeiro, xa o sabemos, e que o modelo do PP ás veces é un pouco de despilfarro, pois tamén o sabemos. Por exemplo, a conselleira, referiuse a Lugo, creo, polo que me dis, podose referir a Ourense, que debe gastar 3 veces máis, e é o concello do PP. Seguro que Pontevedra non ten que destinar esa cantidade tan inxente de fondos a un transporte que sexa ineficiente. O Concello non pode confirmar aínda cando se implantará o transporte a demanda, pero para facelo contará cun investimento aproximado de 300.000 euros, do que o 80% corresponde ao orzamento dos fondos FEDER.